Musical hai talento no noso país, igual que sucede no sector téxtil galego, que deseña, produce e exporta a nosa moda a todo o mundo. Unha industria formada por unhas 500 pequenas e medianas empresas, á marxe do fenómeno Inditex, que o ano pasado lograron superar os 20.000 millóns de facturación. Algunhas desas firmas conseguiron superar a crise e volver a emerxer. Imos coñecer unha desas empresas que obraron o milagre. En Galicia temos de todo, creatividade, capacidade de traballo e o traballo de empresas galegas que levan máis de 40 anos traballando, fabricando todo aquí en Galicia, como a firma de moda Hortensia Marina Ribeiro, que recolla o relevo unha das fillas, Cristina. Costa moito facer esta transición entre o pasado familiar e o presente? Pesa como moito? Bueno, pois no noso caso, a ver, pesa personalmente. A transición foi moi fácil, meus pais en este caso puxéronolo moi fácil, fixemos un organigrama moi ben especificado e o que é a responsabilidade de seguir con isto, bueno, non pesa porque levamos moitos anos, eu criei-me en isto, recordo de pequena, pois miña nai por aquí todos os días, incluso hasta tarde, e para min é un orgullo. Que se recolle aquí? Que vamos a explicar un pouco como este corazón. Pois, bueno, aquí recóllese todo, desde empezar polo corte, anteriormente o patronaxe, aquí xa vedes chegan as pezas, córtase todo en bloque, pásase ao que son os talleres, aquí as encargadas reparten o traballo, as mulleres teñen moitísima experiencia, a maioría delas levan con nós moitísimos anos, pois é un valor añadido que lle dan á empresa, á prenda, e daqui xa digo, pois podedes ver como se fai todo, como se plancha intermedio para que a calidad quede perfectamente, que iso tamén é un valor que temos nas coleccións. E daqui, pois nada, planchase finalmente e distribuímos aos nosos clientes, que son a maioría tiendas multimarca. Deseño e patronaxe son a creación. Así que, Cristina, de onde ven esa inspiración para as niñas do futuro? Pois a inspiración comenzámola indo á primeira visión, é unha feira de texidos moi importante, donde empezamos a ver os colores que se van a levar, o tipo de tecidos, e todo para poder idear a nosa colección. Bueno, é unha aposta arriscada todos os días, o que a produción está chea de problemas todos os días, pero tamén é unha satisfacción cando solucionas e ves que as prendas que salen daqui, todas feitas en Galicia, pois chegan a toda España, ao Líbano incluso, a Italia, a Francia, e agora que estamos co proxecto de tienda online que abrimos para o próximo mes. Como ven os teus pais esta actualidade vosa? Bueno, pois eles tamén están moi contentos de que se poda seguir ca empresa, porque, bueno, no camiño, en esta crisis de fai 10 anos, xa caeron moitas empresas e é duro, é dicir, no textil é un sector que ten moitísima competencia do exterior, hai precios moi baratos, é dicir, ti tes que competir pois, co teu diseño, ca túa calidade, co teu servicio de posventa que lle das aos clientes. Salomé, como se sente formando parte desta empresa 100% galega? Pois moi orgullosa porque levo aquí toda a miña vida, entonces estou moi contenta. O traballo consiste en tender os tejidos, as tallas e os tejidos depende diferentes, por exemplo, este é un punto, outro día son telas máis finas, depende do que vayas a cortar. Que é moi importante esta materia prima. Sí, claro, é que sin materia prima a cousa non vai, Na tenda comprobamos se a aposta creativa funciona. Cristina, hai unha prenda para cada muller acorde á súa personalidade? Sí, por suposto que hai que encontrar. O que buscamos todas as mulleres é encontrarnos cómodas, guapas e tapar esos defetillos que temos. Que a falda forma parte da nosa historia, porque así empezamos. Empezamos con unha colección solo de faldas, alá polo 70. E, bueno, eso foi evolucionando, pois agora xa facemos tamén pantalón, pero, bueno, para nós sigue sendo o buque insignia a falda. Temos 40 anos de experiencia no patronaxe da falda, de como é o corpo da muller e como se adapta a nosa falda. Podemos decir que facedes patronaxe galega? De produción propia? Por suposto, todo produción propia, desde a creación, o diseño, que elegimos o tecido. Sí, elegimos o tecido que vamos a facer, facemos unha ficha técnica, levámoslo a un patrón e despois facemos un primeiro prototipo. Dese primeiro prototipo é de onde realmente sale o prototipo que vamos a viaxar e vamos a comercializar. E a muller galega, como a ves ti? Bueno, a muller galega evoluciona como o resto das mulleres, é moi
é moi actual a muller galega. En ese aspecto non notamos ningún cambio co resto das coleccións que mandamos para o resto do mundo. A moda galega, que